Hola, hola, señoras e señores, que tal, como están? Son as 7 menos 7 minutos da tarde. Aquí estamos en directos da Televisión de Galicia, os dou voltas co prato para cociñar, para facer a maravilla gastronómica de todas as tardes en directo na TVG. Ai, seguro que aínda cometestes o gran erro, de non seguirnos nas redes sociais. Pois mal asunto. Arroba voltas co prato, por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe temos a dous auténticos artistas da gastronomía galega, vamos, mundial. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Aquí están os artistas da cociña. Xulio Mato, que tal? Moi ben, e ti? Que tal foi a fin de semana? Moi ben. Bueno, moi ben, pero explícate algo que fixeches. Moi ben, nada, de paseo por aí con os amigos, moi ben. Disfrutáchelo? Moito, sí. A volta fastidiada, claro. No, ben, ben. Sí? Sí. Digo por volver a traballar. No, a mí gusta traballar. Sí? Sí. Tens que probar. Non te cree, non te creen nin os compañeros É verdad, que gusta traballar. E tamén temos connosco a Begoña Vázquez, a mellor cociñeira de Galicia. Que tal? Moi ben, todo moi ben. Genial, o fin de semana moi ben, traballamos guai. Foi toda armonía, todo tranquilidade, non houve pelexas. Que é importante, sí. Ti berras moito na... Non me gusta nada que berra a xente nos restaurantes. Non se pode berrar, porque falando entendes a xente. Temos unha cousa importante que dicir. Pensei que iba a dicir unha chamada. No, hai xente, estaría ben, verdad? Unha chamada, Begoña. Como que non berra? Sí que berra, pero en plan Temos unha broma, cousa home. importante que dicir, que é que a semana pasada hai xente que dixo, pois non estuvo Begoña. Por que non estuveche, Begoña? Porque fun de xurado ao Campeonato Mundial de Tapas. Valladolid. Ole, vamos a dar un aplauso ao xurado das tapas do mundo mundial. Begoña Vázquez. Bueno, tedes, un aplauso sempre para os concursantes, Bueno, xa, que fixeron un traballón, unha pasada, Pero para ti tamén. O primeiro pincho con formigas, o segundo con canguro e o terceiro con saltamontes. É do mundo. No mundo comense moitas cousas que se comen en Galicia. Claro, e ti que és de Ríos, que pensaches cando che deron eso de Home, comer? eu, cando andaba a moto, a mellor comín uns cuantos, pero normalmente no meu menú non están. No. O canguro tampouco practicas, No, o canguro en Ríos ainda non chegou. Bueno, imos cociñar a ver que nos trae María José, a Ribeira do Piquín. Hola, buenas tardes. Chamo María José, veño desde Ribeira de Piquín. Como na miña casa temos moitas pitas, moitos ovos, procuramos utilizalos da mellor maneira posible, pois facemos tortillas, cos meus netiños lles encantan, a Dani, a Pablo, a miña nena pequena Iria. Entón, ahora veño aquí tamén para que estes cociñeiros nos digan en que podemos gastar os nosos ovos, aparte das filloas, das rosquillas de anís. Nico, a todos, meus fillas, os netos, meus xenros. Un aplauso para María José de Ribeira do Piquín, que está con nos na volta do prato da Televisión de Galicia. Pedíanos só, que claro, vías que poñen por aí, bueno, hai moita xente que ten pitas confinadas, últimamente non saen, ve a luz do día. Xulio, que vas facer cos teus ovos? Pois mira, comida callejera. Non, Ovos, cuec. No, cuec, se chaman. É unha receita de comida callejera filipina. Que teño os ovos cocidos, vámonos pasar por unha especie de tempura, despois vamos facer unha salsa agridoce. Cuec. Eso sabía que che iba a gustar a Pero tontería. chámase así. Chámase cuec. Cuec. Podrían ser de pato. Son filipinos, como a Preisler. Tamén, é verdad. É certo. Moi ben. Moi guapa, Pois, moi guapa, Xulio vai facer unha receita de ovos da rúa, non? Sí. Filipinos. Da rúa de Filipinas. Da rúa de Filipinas, que a xente come por aí para non puesto, non? Eso, Colle da uns... rúa cuec. Claro, colle uns cuec e sigue para traballar. Pois sí, para traballar ou para, non sei. Ou para vaguear como a mí. Exactamente. Moi ben, pois Xulio vai facer iso. Begoña. Begoña vai versionar. Teño Rompeu o cazo. pásame que o Rompeu o cazo, cazo. co cazo non está moi ben. Ala, mostra yo a cámara. Non rompín, estaba Sí, roto, tal. Mostra yo a cámara. A ver, para que vale isto tamén? Begoña escarallou un cazo. Bueno, rompí un cachiño de cazo, pero vale ainda para o que vou facer nel, coa súa mantequilla vale. Vale. Begoña, que vas facer? E por sácalo vale che tamén Co para medir. cazo roto. Vou facer unha versión dos ovos turcos. Que se leva? A novela turca, non? Sí. Vale, por nós aquí vamos facer uns huevos. Como fías? Fuá! Vamos facer uns huevos turcos, Sí. pero sin ser tan turcos, levados a ríos. Vale. Entonces vou facer, en vez de pasados por auga, bueno, fanos así descalfados, nós vamos a facer fritos. Fritos un pouco diferentes, Porque non te desajo en Ríos.
Sobranos a auga. Gastamos de todo. Entón, por que non os podes facer escalfados? Porque a ti como che gustan máis? Fritos ou escalfados? Pero como é a receita? Non hai nada que compita contra un huevo frito, cañotas. Vale. Un huevo frito vai ben a todo. Unhas lentejas, un huevo frito. Unhos callos, un huevo frito. Unha paella, un huevo frito. Sempre, xa Un bogavante, que está moi de moda. Huevo frito, no. Exactamente. Eso. No. Eso. Eso no. Loureiro, ovo frito. No. Non vai mellorar o louro. Señoras, señores, cociñamos ovos na voltas co prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos para lá. A ver que nos conta... Que eu teño curiosidade tamén. Mira, Claro. vamos facer unha salsa de yogur. Baila, tens que bailar. Di onde comiches onte. Neste mesado bailas. Onde comiches onte? Sí, bueno, claro. Baila un pouco turco, ben. Este Baila un é pouco Bollywood, turco. esto. Non sei como se baila. Estaba movendo os pés, estaba cruzando os pés. Que eu non son de bailar, home. Era un pouco Bollywood, o que estabas facendo ti, pero bueno, non pasa nada. Vamos alá. Vale. Vamos a engadir o yogur. Sí. É unha salsa de yogur, vale, que vai un pouquiño con ervas frescas, así un pouquiño especiada. Vale, vamos a engadir un pouquiño de sal. Así. Ostras, Uli, o yogur, É griego. Porque é mellor que sea griego, sabes? Pues podía ser turco, para a receita. Tamén, Sabes que en pero- Grecia o yogur non lle chaman yogur, griego. No, yogur dali, da casa. Yogur. Yogur da casa. Claro, home. Yogur. Pero aquí temos de chamar griego. Donde ven? No, vale. De Grecia. Claro. Entón, un pouco de pimenta, un pouco de Un sal, momento, un pouco de aceite, sal. Vamos a engadir un chisquiño de allo. un chisquiño e botelle 2 dentazos. Home, Sí, pero que ten 2 kilos de yogur. Sí, sí. Teño aquí ese yogures e andarme racaneando no allo. Mas allo bo, E esa salsa... Das pedroñeras, parece, Allo morao, Do centro. Esa do salsa, centro. pa que é? Onde vai? Esta salsa é para acompañar os huevos. Queda espectacular. Vale. Vale, pois teño aí un pouquiño de pan para mollar neles, Os ovos xa que vas verás. fritir, Vou non fritir, escalfar. non vou escalfar. E vámonos fritir non como se friten normalmente. A ti gustan os huevos con puntilla? Sí. Por de por ver a técnica. Vale. Teño unha... Non se pode adiantar todo, porque ahora teño que É fazer a que o salsa. de mesturar ovos con yogur non o vexo moi claro, A ver, tú claro, tampouco ver moitas cousas, e aquí teñen pasado sucedido cousas moi interesantes. Ti velo claro. Sí. Eu confío. Ti confías? Sí, eu confío. Pero é porque lle tes medo? No, porque teño fe. Fe. Por eso confío. Vale, Fe. Xulio non me ten medo, Que vou ter Bueno, medo? Que va, no, nunca berrei con él. Non. Que non se che ocurra. Nunca, No, nunca, no, nunca. no, nunca. que va. Todo o que non berres na cociña berres yo. No, non estamos de acordo en casi o 60% das cousas. Está bastante ben, Eso mío. bastante alta Mira. porcentaxe porque discutides. Ceboliño, Sí. un pouquiño de cilantro, un pouquiño de perexil, vale? Vale. Moita erva logo. As finas hierbas, Claro, ¿no? sí, sí. Ervas Sí, falta o provenzais. tomillo, o romeo, menos o loureiro, que non lle queda ben, o resto. Vai ben casi todo. Un pouco de cilantro, así. A xente da casa que nos chame ao 664-4834-19 se é o teléfono da Voltas co Prato, se sabedes que nos podedes chamar para o que queirades, se queredes falar con nós, se queredes preguntarlle a Begoña por que non escalfa os ovos. Porque os frite. Porque o frito, Porque os frita, exactamente. porque eu considero que está mellor máis rico. Ou se lle queredes preguntar a Xulio algún paso pormenorizado dos seus ovos, O sea, cuac, cuac. cuac, cuac, chamade ao 664-4834-9 e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 da outra no A Voltas co Prato da Televisión ovos. de Galicia. Dos ovos. Dos ovos. A verdade, a Estou moi televisión dos pendiente de ovos. como faz. Mira, ahora un Buah, ese zume de medio aceite. limón e un zume de media lima, vale? Vale. Para darlle ese punto ácido. Aí. A mí se me va así, a mí gusta moito. Para cuántos huevos dá isto? Para uns cuantos. Para 12 polo menos. O que pasa que non ten máis que así. Calculas así a ollo, non? Nada. Mire, estáme preguntando os compañeros se ti Nada pensas máis. cociñar en algún Listo. momento. No, é que eu vou che facer comida callejera, entón temos que ir pola calle despois, xa te explico todo despois, tío. Atendemos a Begoña despois. Como é moi fácil. No, se eu xa estou. É moi resultón. Mira Eu o vou fácil poñer- que é, que temos media hora de programa, estou aquí. Xa, xa. Vamos É a moi ver, fácil. xa, xa. É que eu... Eu vou a poñer a clarificar un pouco de manteiga, xa sei que... Pois nada, pois pon a manteiga clarificando e agora sí, señoras e señores, despois de 10 minutos de programa, va a volver a Xulio Mato cociñar. Veña. Bueno, moi fácil. Ten que ser facilísimo. Moi fácil, porque... Sabes por que teño tempo? Porque os ovos os teño cocidos. Vale. E por que os teño cocidos? Porque cocino solo 5 minutiños, 5 ou 6 minutos, vale? Enfrialo rápido e deixalos aí para que non nos quede moi seca a xema. Vale. Vale. Entón agora vamos a facer ese especie de almohado para rebozalos. ¿Sí? Sí, sí. Todo sí. ben? No, sí, sí. Bueno, pues mira, Estou, un poquinho de vamos. auga. Isto sí que leva nada, Esto nada, mira. Media taciña de maicena.
Vamos a disolver. Isto, claro, isto, se non ten moita complicación, casi podemos chamar a convidada. Sí, que va vindo. Que eu vou, mira, unha taza de fariña vou mesturando. Sí. Sí. Pois veña, chamámola. Recibimos cun fortísimo aplauso a María José da Ribeira do Piquín. Un aplauso para ela. Hola, María José, que tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes, gracias. Ponte por aquí con nós. Hola, María José. A ver, claro, temos unha idea... É que en realidad non temos nin idea do que quer ela. Vos estades facendo que Ela vos quere dá gana. ovos, ela quere ovos. Eu quero ovos, Tío, que sí. queres ideas, verdad? Sí. Pois nos vamos a dar Pero ideas. ela ao mellor esperaba uns ovos con chourizo e patacas fritas. Claro, típico, Non. unha tortilla de patacas. Unha tortilla, algo así, non? Unha Pois non. saladilla. No. Mira, sabes a quen lle vai a encantar isto? Os teus netos. Sí, seguro. Isto porque é super divertido. Xa verás que divertido. Mira, temos unha especie de almohado para rebozar os ovos, vale? Mira, vamos a botar un pouquiño de cúrcuma. Isto ten fariña, maicena e auga, nada máis. Vamos a botar un pouquiño de cúrcuma e un pouquiño de levadura en pó. De levadura química desta para fazer os postres, vale? Entón mesturamos todo ben. E teño aí estes ovos cocidos, pero a mitad do tempo da cocción. Antes son 10-12 minutos, estes entre 5 e 6 estiveron. Vale, María José, o que tens que saber é que esta é unha receita filipina. Filipina. Que está facendo Xulio. Se chama Sí. cuec cuec. Cuec, cuec. Cuec cuec. Cuec, cuec. Entón, mira, Non xa puido temos- buscar unha receita... É con mellor nombre. No, ou máis longe. Bueno, hai nas máis lonxe, seguro. Aí Esa está, que aí está, Xulio, aí está. Entón, ahora collemos os ovos. Mira, vámonos pinchar. Vámonos pinchar cun espeto. E pasámolos polo rebozado. Espera, a ver se nos colle ben así. Que me dá medo que se me caia. Bueno. Está deseando que se caia, señora? Ai, son de Kika. Son de Kika, pode ser. No, estes Mira, son de ahora con pita. esto vamos... Dou fe de que son a de fritir. pita, Aí está. Perfecto. Deixámoslo aí que van fritindo. Facemos lo mismo con todos. Mira, non sei por que se pon rosa. É que se está poñendo Eso é un magia. rosa eso Eso é que... magia. Está o ovo... No, pues mira, máis bonito, máis divertido. Máis Vamos a hacer os divertido, cuec sí, cuec, sí. chamas así porque cambian de color. Claro. Por que o diste? Moi ben, moi ben. Isto ten unha vamos. pinta de que vai estourar, mire. No, non estoura porque que vai a Non estourar? ten que estourar. Bueno. Non debía porque non ten por que Tampouco estourar. tiña que estourar a orella outro día. Bueno, a orella sí que ten todos os puntos para estourar. Home, E despois isto vamos a facer unha salsiña agridoce, que os netos non lle gusta agridoce. Oye, que curioso el cambio de color. Se non lles gusta o agri, que collen o doce. Que Pois collen moi o doce, vermello, facemos unha salsiña, Mira, mira, mira como se pon, mira, mira, mira. Ah, bueno, importante, vamos a ter aquí un platiño para sacalos cando os tiñamos xa rebozados. Bueno, pois ya está Xulio Mato fritindo os seus ovos cuec, cuec. Despois de pasalos polo almohado, imos ver A ver. o de Begoña. Arrímate aí adiante. Que tal? Boas, benvida. Ben, gracias. eu traigoche un huevo frito. É o típico, moi ben. Sí, pero Perfecto. eran turcos e eu leveinos ao meu pueblo, Ríos. Entonces, fixen unha salsa de yogur, botei un pouquiño de cilantro, un pouquiño de allo, un pouquiño de aceite, un pouquiño de sal, un pouquiño de pimenta, zumo de limón e de lima, así un pouquiño, e quedalle maravilloso estes huevos que vou facer. Vou facer uns huevos un pouco diferentes, porque normalmente os huevos, cando os fritelos un pouco aceite. Sí. Nós vamos a facer en moito aceite, porque vai quedar por fora todo feito como un huevo así inteiro, de... Mira que maneo lle Como? É que lle acabas de dar un maneo aí. Así, vai quedar así como un hueviño, así como se estuvera cocido, pero está frito. E por fora é todo puntilla. Non sei se gusta a ti así. Sí, claro, os huevos con puntilla. Mira, o que vamos a tostar... Vou facer unha mantequilla clarificada. Entón, mira, voulle levantar un pouco. Isto vai moi ben, para cando se fan as tartas, que moitas veces nas casas non sabemos, non temos axudante, nin temos nada, temos un bote. Temos un bote que xa Metemos nos sujeta a manga. Exacto. É Metemos verdad. a manga e aí xa non lo sujeta e non se nos sale por debaixo. Mira, ves? Mira xa como ten. Perfecto. Ahora vai decantar el solo. Sí, sí. Aí vamos a deixar un pouquiño aí solo e xa se vai facer la sola. E vamos a acompañar dunhas abelás, un pouquiño de pistacho e un pouquiño de pimentón. E a salsa de yogur, dixache? E a salsa de yogur, Sí, sí, claro. a salsa de yogur. Sí. María José, tencho que preguntar neste momento cal das dúas receitas levarías ti para a Ribeira do Piquín? Se tiveras que escoller unha, si... Bueno, ti imagina que estamos... Moi difícil, pero decantaríame casi pola de... Polas cuec-cuec. Polas cuec-cuec. Sí. Moi ben. Sí. Pois nada, de momento, teño Begoña... moi boa pinta as dúas, pero Begoña... Pero Begoña, Algún que? teño que decidir. Sí, eu... Gustan máis hasta dúas, estas Estou alturas... alucinando ca cor, Estou alucinando ca cor. É que teño unha cor super curiosa.
Bueno, A ver, vou-te parece mandar á zona de sufridores e despois chamamos-te, vale? Vale. Ali a sentarte. Un aplauso, veña, para María José, que está con nós, comendo a Ribeira de Piquín. Señoras e señores, hoxe cociñamos ovos, un dos milagres da vida. O ovo tarda en formarse entre 24 e 26 horas, iso é moito ou pouco, dependendo de como mires. É así. É pouco se pensamos que é un dos alimentos máis versátiles, completos e máis consumidos, pero é moito se estamos agardando por el, para comelo nun vira-vira. A galiña pode poñer uns 250 ovos ao ano, parecen moitos, pero pensade que comemos ovos case de calquera maneira, cocidos, fritos ou en tortilla, nun revolto, nas masas, nos biscoitos, nas lampeiradas. Nada sería o mesmo sen a súa existencia. A nosa gastronomía sería a metade do que é se non houvese ovos, e a nosa vida sería claramente peor. Cun ovo e unha tixola temos a comida resolta. Hoxe queremos ir polo mundo para saber que é o que fan noutras latitudes cos ovos. E estamos gratamente sorprendidos, Probade estas receitas e lembrade comentarnos que tal vos quedan as nosas propostas e estaremos, como sempre, en @voltascoprato. Seguídenos, porque pasan cousas neste programa. Ao mellor sorteamos algo, quen sabe. Imos con Xulio Mato, a ver como van eses ovos rosas. Case lío, Case lío. E se ahora de repente digo, Xulio, cambio de mesa. No, porque mira o que está facendo Begoña. Que fago con eso? Non sei que No, facer. hoxe non. Teño unha hora está decantando aí no O sea, fregadeiro. non che gustaría que vos cambiara ahora, No, verdad? hoxe non, Non vou cambiar, Pero non o decidides vos. Ahora, Coita, hoxe sí. ti podes decir o que queiras, que non nos imos cambiar. Vale, pues, veña, queda para outro día. Cada pa un día que temos a receta así máis ou menos A fácil. túa, vaina, que a túa é un traballo A durísimo, miña, escoita, a miña é propia para ti. Sí. Vale, mira. Media taciña de auga con maicena, Sí. vale? Mira, aquí temos vinagre. Cuidado, que te estou vendo. Está moi quente, entón vamos a separar aí. Media taciña de... De vinagre e unha taciña de azúcar. Vale. Vale. Entón isto aí, eu teño a miña varilla aquí. Diante dos fucillos. Que non había. Mira, aquí teño dúas cayenas. Gustache moito picante, María José? Pois vemos, Son moi picantes. dúas cayenas. Así me señor. gusta. Así me gusta. Viñemos a xogar. Vamos a dar caña a María José, veña. Entón, o que facemos é disolver ben o azúcar aquí. Sabes que temos, Xulio, tamén? Unha pregunta de concurso espectacular, A ver. Unha pregunta de concurso para a xente que está na casa. Señoras e señores, por 50 euros, como se chaman os ovos de Xulio Mato? Cuec, cuec. Cuec, cuec. Como se chaman? Cuec, cuec. Cuec, cuec. Xa está, Cuec. non o direi máis veces. Cuec, cuec. Mira, botei tamén unha culler Non vai de pemento doce moído, vale? Vale. Chamádenos ao 664-483419, 664-344819. O vinagre está facendo efecto sobre Xulio Mato. Ponte aquí. No. Abre unhas ventas. Sí, 50 euros en xogo. Véxote... Sí, mira, vamos a botar aquí un poquinho de agua con esa maicena. Para ligala, vale? E un poquinho de ceboliña e temos a salsa lista. Pero non fixeches nada. Pouco, pero tampouco me vou matar todos os días, cañota. É verdad. Pero que é unha receta que me pareceu tan chula, pues estou flipando ca cor, É que eran, eran dates, como que en di. Se hai algún microbiólogo véndonos que nos chame, que pasou aí? Non sei que lle pasou, De verdad. Son Está curiosos. crocante, Están crocantes. Bueno, pues veña, deixamos a Xulio, imos con... Vamos deixar que va por aí. Se va por Deixa aí. que va por eso, ¿Quieres tu huevo o no? ¿Cómo? ¿Quieres tu huevo? Moi ben. Moi ben ¿Quieres cantado. tu huevo? Encántame esta canción, Begoña está cos seus ovos Vamos a fretir os ovos. particulares turcos de Ríos. Entón, vas fretir os ovos? Vou fritilos, estamos xa quente. Bótome para atrás, Mira, isto fagolle como as fabas. Sí, Os pistachos, para repelalos, para que non vaya con tanta cáscara. Sabes, farlle así e valle caindo a... pero que os vas botar na tixola. Sí, ponos a tostar un pouquiño. Primeiro vou botar A velá. a velá. E agora vou cortar isto e xa vou fritir os ovos, Vas fritir os ovos. Sí, non te espantes, Non, vou escapar. No, non te espantes. Non, No. Despois do que me fixo a semana pasada de Lucía, crees que me vou pegar?
Non sei o que che pasou, pero vou non ter que ver, Saltoulle unha orella. Saltou... Ai, pobriño. Saltoume todo por aquí, É que imaches? Sí, sí, Non tal. sí. Salpicouse un pouquiño. Salpiqueime un pouco, sí. Non che pasa nada. Bueno, non che pasa nada, Mira, no. para que non se nos peguen os huevos. Espera, déxeme Mira, ya agora desplazarme vamos a cara botar atrás. enterito. Aí vai. Mima, aí vai eso. Shh, tranquilo, Vai a feira. Non lle podes ter medo a facer un huevo frito, porque se ter medo é peor. O huevo cheira ao medo. Pero escoita unha cousa, eso ponse así porque está o aceite moi quente ou por qué? Claro, ten que estar o aceite un pouquiño quente, e pois o que vamos a facer é que o huevo salga enteiriño de todo. Vale? Así ves como queda ca puntilla Pero por como todos fas lados. Tendo moito aceite, se tes pouco aceite non che queda. A ver, chula, mira, mira. Ostras, que raro, Claro. Raro non No, é. raro, pero ben. Raro de bien. Aí vai. Mira. Este salo primeiro. Vamos lle cascar outro. Bonito non é. A ver. Puntilla ten. Cuidado co que vas decir. Arrima pa cá. Non, quítate non me vou rimar, Non che pasa chus. nada, non che pasa nada. No, As pitas, se non beben moito, non salta tanto huevo. sí, Sabíalo? xa. O que, As pitas, se canto máis beben, máis auga ten o huevo, entón por eso salta máis. Eso acabo de inventarte e agora vamos. Que chame a alguén que críe galiñas. Xa verás como é verdad. En serio. Mira, Ei, ven. Vou repartir cartas con xulimato así non me pego a ti. Veña, vamos a Ames. José Ramón, que tal? Boa tarde. hola, José Ramón. Hola, buenas tardes. Tes jaliñas ti? ¿Qué? Si tes jaliñas. Teño. Vale, terá las pechadas. Sí, Sí. teño jaliña, teño pato. Dalle moito de beber. Sí. Sí, porque teño un sitio que corre agua por ali, sí. Ah, o sea, que son bebedores. Entonces, o aceite a ti salta che cando faz ovos. Non moito, non crees, Acabanche de tumbar a teoría. Entonces, a teoría de Begoña non ten sentido ningún. Home, non sei, pero saltar non... Eu moito non cociño, cociña a señora. Pero non vexo que salten moito, Non ves que salte. Pero bueno, ele é como a min, ele sabe beber. Sí, Ele sabe claro. beber, entonces xa está, xa nos vale, Claro, non? está vendo o partido e saltouche algún huevo, non? Veña, José Ramón, por 50 euriños, dime como se chama a receita... Máis ben, como se chaman os ovos de Xulio Mato. Cué. Moi Moi ben, ben, un aplauso para José Ramón. moi ben. Vale, Quedamos 50 euriños. vale, gracias. Pois oiches, podes practicar a facer esta receita, que é unha maneira distinta de Está moi facer chula, ovos. Gústame. Sí. E a ti felicítote por ser o Celta. Michi, a ti felicito por... Ostras, que mérito, Sí. Que mérito. Pensei que me ia dicir, oye, felicítote Sí, polo polo ben que- programa, tal, polo non sei ben que que. fas. E iso está a dicirme, no, por ser do Celta. Sí, no. Bastante sabe salir e entrar da casa. Moitas gracias, José Ramón. Cando É que queiras... o amigo Julio é como o Madrid, gana todo, gana sempre. ves, Se reparte saldo. Begoña, conta que non chegan a ti. Ves? No, ya anterior tampouco. Hai 2 semanas que non llegan a Begoña. Hoxe vai ser o día, pero... A ver, porque ele gana sempre, coño, se parece o Madrid. Pareces un Madrid, dixo, ves? Bueno, pues... Gracias, supoño. Bueno, pois mandamos un bico moi grande e xa sabes que cando queiras podes vir por aquí, vale? Vale, e ahora non colgo, verdad? No, non colgues. Non se te ocurra, non se te ocurra. Si colgas quedas sin cartos, ti verás. Vale. Vale, non Ala, colgues, Celta. non colgues. Veña, un bico, chao. Hasta logo. Chao, amigo, gracias. Chao. Ahora non colgues. Mira, Xa está. quero che enseñar... Mira, que esa siña que Mira pa aí, e non salta, ves? Non, casi non manchei, Non leva agua. Non leva agua. Sí que leva, sí. Xa, agua, xa. Pero mira, quero que... Para que vexes como queda a salsiña. Unha salsiña para despois ir mollando os cuec. Ajá. Pero esta, a salsa é da receita ou non? A original leva ajís. Ah. Pero como aquí non hai que facilidade de topar, hicimos vos. Pero todo este moído... Bueno, no supermercado latinos hai, Todos esos ajís que marcan Pero estas si é unha receitas. receita filipina. E que? Que ten que ver... A globalización. É a globalización. Joder, Home, claro. como estamos, Pero vamos a ver. Vas comprar un supermercado latino unha pero se ají ahora para unha vas receita a cenar a Rías filipina. Baixas e tes samosas e tes Xa. ñoquis e tes... Como estamos? Claro, entón que marda. Como está? Pero ovos fritos sabes onde hai? En todos os lados. En todos os lados. En todos os lados. Que Todos os problema lados. hai? Bueno, miramos a ver como quedou este de cociñao. Quérelo abrir Teño ou un- vou ver a Begoña? Bueno, esperamos por Begoña. Tes tempo, Mira, total. Non sei o que está facendo aí. Tes tempo, total. Mira que falta. Eu Ai, nada, eu fixen a salsa, mientras vos estades aí liados.
Ven, ven. Ter medo, Sin non? a salsa. Espera, póñeme diante, que, madre mía. Ahora como sal, mando Mira, un remo para atrás. teño a mantequilla clarificada xa, que a botei a tostar un pouquiño co que é a amêndoa acerques e o moito. pistacho. Moi ben. Vale. Parecece ben. Non me saltará a mí, non veo. No, a ti non te salta porque teño dominado o aceite. Vale, vale. Solamente lle Os salta. ovos aí sen eu, cheiran o medo, cañotas. vai ir por ti. Vai. E teño a salsiña. Eu xa estou para emplatar. Acaba Cando de vos decir, queirades, Bego, acaba de decir que nese tixol está a manteiga clarificada, as abelas e os as abelas pistachos. e os pistachos. Sí. Moi ben. Exactamente, porque xa te queda cun aroma moi... a mantequilla clarificada, cando a tostamos outra vez de novo... Meca non salta, di. Non salta, non salta. Perde un fritter huevos na casa. No, Para que ver, na verdad Thermomix, que... na que Thermomix. va, Que va, ni nos cocerá. Todo na Thermomix. Todo. Bueno, non se pode dicir marcas. ¿Cuánto tiempo Na coces mesa- un huevo? na mesa de cocina. ¿Cuánto tiempo coces un huevo? 10 minutos. Vai o colacao e todo tamén. ¿Fas o colacao tamén? sí. Eu non tomo cola caucho. Bo Nesquik, lo. Pero non Non se digas pode decir marcas, marcas. home, pero ti. Pero por que me buscas? O cacao con leite. De verdad. Sodes Vou un remo. deixar, vou marchar co público da Voltas Claro que Contrato. Vale, faz, veña. pues. Vale, Vamos vale, aquí, aquí, vamos a emplatar. Veña, vamos con María José. Veña. Vou. Isto é como ter dous fillos, Igualito. En serio, Ou dous netos. É como dous netos, Oh, dous é, netos. Dios, son terribles, además andan aí un Venga, al outro. venga, e dale, e agora que faz? Por cal sales? Está-me quitando as ganas de ser pai, Por cal sales agora? Isto non podes decir cal é o teu favorito, No, sabes? A por quen qué? queres máis, a papá ou a mamá? Claro. Non podes decir nada, senón Depende do despois... momento. Senón despois aguántalos ti. Hombre, Esta xente tal como é. E eu le digo unha cousa, agora están dicindo non pasa nada, porque Todo escollas outro, dominado, todo ben. todo- Sí, pero por atrás despois, está chinchado, despois home. xa verás. Mira, Despois estás vendo aí guarda as dúas receitas, mira a receita de sí. Begoña. Tú mira, sí. Mira pa aí, o que fixo aí Begoña. Eso é un ovo, non é unha cebola frita, eso é un ovo. Parece a cebola frita que fixaste aquel día, Begoña. Sí, Verdad? Mira Esto pa aí. pero manda en versión truco. huevo. Versión ovo, sí. Pero se manda truco ahora a elegir aquí. Ahora tens que escoller. Ahora había que mandarlos marchar, aí, senón canlles... Sí. A ver, bueno, mira, Mira, eu collería as dúas, pero temos que elegir unha. eu queres que che diga máis ou menos como son eles. Eles. Dime. Begoña cabreas un pouco máis que Xulio. Bueno, pero se cociña... Moito É se que cabrea, é unha muller, Teño as unha mulleres fama. temos Sí, aí... Menuda fama me ela, parece. ela ao mellor perde, sabes, perde agora. Ela así de primeiras vai dicir, non pasa nada, pero despois vai temblar así o ollo, sabes? Vai estar así o ollo. A rabia, Que sabes? rabia, Quédalle aí contida a rabia. é torcida. Vamos con Xulio Mato, veña, vamos a dar un aplauso a María José que está con nós, vamos por aí, veña. Tira, vamos. A ver. Tienes tu huevo. Bueno, pues mira, Aquí. Unha pinta aquí. tan Vamos a hacer bárbara, tan la bárbara. prueba definitiva, a ver... É verdad, vamos ver como queda por dentro, Do cuec. Entón, témolo aí, mira. Cuec, oi. Vamos a esperar. Que está Ahora unha ya. maravilla. Vamos, veña. A ver. Aí está, ves, queda cocido de todo. ¿Qué pasa? Que se cocemos de todo de primeiras, quédanos o centro todo seco. Sí, E ahora que facemos con esto? Begoña, Pues moi ben, moi ben, moi ben. Fernando, verdad? collamos, No, mira. eu apoio completamente a Proba, moción. Proba. No, despois. Proba. Primeiro ten que Proba. probar ela, ten que probar ela. Proba. Que ten que probar Está ela. deseando, que Como está huevo. Está deseando. Mira qué rico. Cerra os ollos, pecha os ollos. Estás en Manila ahora mismo. Na rúa cuec. Está bo, Está bo. Molla. É que non quero tirar. Nada. Está bo, ves, é diferente. Está bo. Por rapaces é unha maneira divertida de... É algo que é económico, pero o precio dos ovos... Claro. Xa levas Bueno, unha os idea. precios dos ovos ahora é máis caro que o marisco. Bueno. Andamos aí, isto de... Pero isto non ten claro. glaseo, isto non ten glaseo. Vale. Buah. Moi rico, Ah, que sí? Sí, para ser un ovo rebozado. No, é un ovo cuec. Vale. De Filipinas. Vamos a dar un aplauso a Sí, sí, Xulio sí. Mato, veña. Dice que é un ovo rebozado. Begoña. Ahora vamos ver o de Begoña. Bueno, teño a mantequilla e aí cos frutos secos, vale? Eso. Vou deixar así o panciño para que colla un pouquiño de sabor Que e vamos a pintaza emplatar. isto tamén, oye. Mira, fíjate. temos a salsiña de yogur, que as ervas, cun pouquiño de allo. E agora vamos a poñer os ovos aquí, Joli. así. Ahora, que non quedaches corte de yogur, A vida é así. Faltaba un huevo por fritir que o tiño aí no fregadeiro. Non me deu tempo. Eu caí pa xente. Agora vamos a poñer. Que así. pintaza isto. Mira. Aí vamos a poñer un pouquiño de pan. Así. Que pintaza. Este. Estas horas da tarde. Isto... Así. E así. E É que agora... pan, ovos fritos, eso non hai. Non é rival. Aí vai. Faltalle un chouriz. E agora un pouquiño No, destes. non lle falta nada, aquí non lle falta nada. Aí vai.
Aí vai, así. Dios. Buah. Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez. Gracias. Magnífico. Moi ben, E vamos a espetar Queres unhas probar? ervas. No, proba tú, da igual. Como que probar? No, eu non lle dou. Non lle das a probar? No. No, tens que probar ti ahora. Ai, teño que probar. Pasa. Ai, buah. Aí á dereita, aí. Tes un cuchillo, Dime. Jules. No, proba tú. Proba tú, Jolín. Proba tú. Estabas ahora xa metido no ajillo, pues Pero- probes, así decidías tú. Pero, María Metesme a mí no compromiso de ter que decidir eu. Xa dá un pouco que viñeches. Home, vaya. O xogo é Tens que así. mollar na salsiña, vale? Vale, teño que mollar tamén. Come a outra mitad do meu O que queiras, Xa en directo, aí, Claro. xa lle dou. Come aí ese todo para ti. E o pimentón? Veña, pregunta de concurso Pimentón. para a xente que está na casa. De que nacionalidade é o ovo que fixo Begoña Vázquez? Turco. Bueno, dos ríos, non? Como as telenovelas. No, este é turco. Este é turco, non? Turco. Recién chegado de Turquía. 664 de Ankara. 664-483419, chamade a voltas co prato. O ovo de Istambul. O ovo de Ankara. Aí está. Non me deu tempo. Os pés, mos. Chao. 664-483419. Chamade a voltas co prato. 50 Darme por euros camiño en da xogo. amargura. María José, que tal? Que me Vas ben, metes eh? un compromiso, isto está Ai, xa. buenísimo. Isto, Eso ten toda a pinta tamén. Ainda non probaches. A ver que pasa. pero a pinta. Vale. A veces comemos cos ollos, Eso é pero... certo, eso é certo. Depois levámonos sorpresas. Imos a Vigo. Mercedes, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, moi ben. E Bueno. vos sabes o que? Que estás pasando? Pipa, non? Home, nós problemas... Problemas... Huevo, non? Estaba bon. Sí, a mí gustoume, A mí Sí, sí, está gustoume. Está moi boa a salsa, O que é increíble, eu estou alucinando con cambio de cor. Sí, é unha pasada, eu probei, Está dicindo Mercedes que sodes uns cociñeiros maravillosos. Moitas gracias, Moitas Mercedes. gracias, Mercedes. Aí está. Mercedes, por 50 euros dime de que nacionalidade é a receita de ovos de Begoña. Turco, cariño. Moi ben, aplausos para Mercedes, que daba 50 euros, moi ben. Un abrazo para todos que sodes estupendos. Moitas gracias, un bico enorme para ti, vale? Todos os días é fantástico. Moitas gracias, un bico enorme. Vale. Chao. Que non colgue tampouco, Mercedes. Non colgues, Non colgues, Non se ocurra. Non colgues. Já están as luces en Vigo, É verdad. Señoras e señores, temos dúas receitas de ovos espectaculares. Temos os huevos filipinos que fixo Xulio Mato e temos os ovos turcos de Ríos Sí. que fixo Begoña Vázquez. Quen gañará o voltas co prato o día de hoxe? Dade máis maus. É verdade, xa me María acordo. José, da Ribeira do Piquín. É Quen moi gaña? difícil, pero voulle dar a Xulio. Xa está, xa anime. É moi difícil, pero... Xulio Mato. Moi rico, de verdad. Bueno, non me saltou un pouco a noticia, porque non lle levou moito facelo ao Xulio Mato e ainda así venceu. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade coa hora galega, síganos nas redes sociais, porque ao mellor, quen sabe, pode haber algún sorteo que outro. Haberá algunha sorpresa. Querémolos moitísimos. Vémonos mañán, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao.